Moi ben, pois moi boa tarde. Empezamos este acto polo Día Mundial do Traballo Social 2026, Día do Traballo Social que, como sabedes vos, moito mellor que a min, foi o pasado día 17, o sea que podemos decir que empezamos puntualmente con 10 días e 6 minutos de atraso. Pero o importante é que estamos aquí, neste día fantástico que preparamos. Creo que o día en sí chovía un pouco, estaba malo, por eso pagou a pena agardar a esta víspera de Semana Santa. Un chamamento jarambí para unir unha sociedade dividida. Eu teño a sensación de que igual son o único aquí que non sabía o que era isto de jarambí, entón funo buscar e descubrí que era unha palabra suajili. Suajili é un idioma que se fala na África Oriental, falan 100 millóns de persoas e moitas veces tamén é o que nos fala a administración cando llimos con algunha reclamación. Digo agora que non hai ninguén da administración para que poida escoitar todas as cousas que o colectivo tantas veces lle tedes que trasladar. A traducción da palabra é empurrar xuntas e tirar xuntas. O sea, que moi ben para comunicarse, moi mal para abrir portas. Pero tamén quere dicir arrimar ombreiro. E deso se trata un pouco e por eso é o lema desta xornada que fala de construir en esperanza e armonía. Este día ímolo dedicar, esta xornada que está empezando, na que vos damos a benvida, a falar, a recoñecer o traballo de tantas traballadoras, de tantas profesionais. As traballadoras, as profesionais e o colexio van recoñecer o traballo de moita xente que fai moito para que esta sociedade siga avanzando e, ademais, imos facer moita memoria, porque antes que nós, antes que vos, estiveron elas e para que nós estemos hoxe aquí, elas tiveron que estar antes. Así que, benvidos, benvidas, graciñas por estar hoxe con nós. Arrancamos unha xornada que promete, tomade con calma, poñedevos cómodos, porque temos moito que contar, moitas experiencias, moitos galardóns, moitos recoñecementos e, sobre todo, moito do que falar tamén mirando cara ao futuro, non só cara ao pasado. E se alguén representa hoxe, non só o presente, senón o futuro, é a nova xunta directiva do colexio, que se está a estrear, e que encabeza e que preside alguén a que me permitides que coñezo dende hai tantos anos que non lle podo chamar Rosario. Rosi Capelo. Grazas, Luís. Si é certo que nos conocemos desde ben pequenos. Non o digas, non o digas. Non o digo. Boa tarde a todas e todos. Excelentísimo señor delegado do Goberno en Galicia, señora alcaldesa de Santiago de Compostela, director xeral de Inclusión Social da Xunta de Galicia, autoridades, membros da comunidade universitaria, presidenta del Consejo General de Trabajo Social, colexiadas e compañeiras de profesión, é para min unha honra, como presidenta actual do Colexio de Traballo Social de Galicia, darvos a benvida a este conmemorativo Día do Traballo Social. Hoxe reunímonos aquí non só para celebrar unha profesión, senón para recoñecer unha maneira de mirar ao mundo, unha mirada que pon o centro na dignidade humana, na xustiza social e na defensa dos dereitos ás persoas máis vulnerables. O traballo social en Galicia amosou, unha vez máis, ser un pilar imprescindible en tempos de incerteza, nun contexto marcado por transformacións sociais profundas, cambios demográficos, novas formas de exclusión, retos económicos e migratorios, avances tecnolóxicos e emerxencias globais. As profesionais do traballo social estivestes presentes, acompañando, orientando, innovando e, sobre todo, humanizando. Este ano queremos reivindicar especialmente a importancia de seguir construindo redes e tecendo alianzas coas administracións públicas, coas entidades sociais, co ámbito educativo, co sanitario, co xudicial e, como sempre, co comunitario. Sabemos que os desafíos son complexos e que só desde a cooperación poderemos ofrecer respostas eficaces e sostibles. Como colexio profesional, continuaremos defendendo condicións profesionais dignas, formación continua e de calidade e o recoñecemento social e político que a nosa disciplina merece. Seguiremos impulsando a investigación, a ética, a participación e a visibilidade do traballo social en todos os espazos onde se toman decisións que afectan as persoas. Hoxe quero agradecer profundamente o voso compromiso. Cada intervención, cada informe, cada acompañamento, cada proxecto comunitario,
Cada xesto e cada palabra que ofrecedes deixa pegada. O impacto do traballo social non sempre é visible nos titulares e nos medios, pero sí na vida real, na de quen recupera a esperanza, atopa apoio ou descobre novas oportunidades grazas a vos. Este Día do Traballo Social é un recordatorio da nosa misión: defender dereitos, promover benestar e avanzar cara a unha sociedade máis xusta, inclusiva e igualitaria. Como presidenta do Colexio de Traballo Social de Galicia, síntome orgullosa do camiño que estamos a percorrer xuntas. Sigamos transformando realidades, sigamos sendo voz, sendo pontes, sendo apoio. Sigamos construindo un futuro para que ninguén quede atrás. Moitas grazas. Grazas, presidenta. Tras a benvida oficial chega o turno das autoridades e o primeiro que ten a palabra é o director xeral de Inclusión da Xunta de Galicia, Arturo Parrado. Moi boa tarde a todos e a todas. Presidenta do Colexio de Traballo Social de Galicia, delegado do Goberno, alcaldesa de Santiago, traballadores e traballadoras sociais, autoridades, invitados, a todos un saludo en nome da Xunta de Galicia. Quero, en primeiro lugar, agradecerlle ao Colexio de Traballo Social de Galicia a invitación para poder estar hoxe aquí con vosco, compartindo este acto e tamén conmemorando este Día Mundial do Traballo Social. Quero aproveitar tamén estes momentos para felicitar ao novo equipo directivo do Colexio, presidido pola presidenta, por Rosario Capelo. Desexarte tamén moita suerte, Rosario. Estou seguro que tes uns anos por diante que van a ser frutíferos, uns anos que espero e desexo que sean vos para a vosa profesión e para todo o traballo social. E, por suposto, non me podo esquecer tamén de ter un recordo tamén para o equipo directivo que estuvo hasta agora, un equipo directivo presidido por Miriam e todo o seu equipo tamén trasladarlle ese recoñecemento por todo ese traballo, por toda esa labor que fixeron nestes últimos anos en beneficio da vosa profesión do traballo social en Galicia. Queremos, como decía anteriormente, dende a Xunta de Galicia, sumarnos tamén á conmemoración e celebración deste Día Mundial do Traballo Social. É un día para poñer en valor unha profesión, o traballo social. Sin lugar a duda, o traballo social é unha profesión importante, é dicir, unha profesión que é fundamental na historia e no desenvolvemento social. É unha profesión, é unha disciplina que contribuye a mellorar as persoas, a mellorar as comunidades e a construir sociedades. É tamén un día para poñer tamén en valor a todos os profesionales, aos traballadores e traballadoras sociales que, ao largo da historia, sempre estades aí, como se decía, sempre estades traballando e sempre facedes esa labor en beneficio e para a mellora tamén do benestar daquelas persoas que máis o necesitan. Os que traballamos no sistema de servicios sociais temos únenos un obxectivo común. Un obxectivo que é acadar unha sociedade inclusiva, unha sociedade xusta e unha sociedade cohesionada. E para acadalo, creo que é necesario o traballo de todos. Traballemos xuntos, sumemos esforzos, sumemos recursos e seguro que entre todos vamos a facer que as persoas que máis necesitan podan ter unha mellor calidade de vida. Nada máis por miña parte, que teñamos hoxe unha boa xornada e feliz Día de Traballo Social. Moitas gracias. Turno a continuación
Turno a continuación para a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín. Moi boa tarde, presidenta do Colexio de Traballadoras Sociais de Traballo Social, neste caso, nova presidencia, nova época, nova etapa, moitísima sorte, delegado do Goberno, director xeral de Inclusión, presidenta do Consello Xeral do Traballo Social, deputadas, deputado, concelleira de Servicios Sociais, traballadoras sociais, xente amiga. A verdade é que é sempre unha festa, non? Poder vir e estar aquí, partillar un espazo polo Día do Traballo Social que é absolutamente fundamental. É unha das engranaxes, unha das ferramentas absolutamente imprescindíveis para seguir avanzando como a sociedade, para seguir avanzando na xustiza social, para continuar poñendo as persoas no centro. É esa peza da engranaxe que poderíamos comparar nunha bicicleta a cadea que necesitamos para que todo marche, para que todo ande. Nós podemos ter unha bicicleta sin cadea, podemos virar as rodas, podemos virar o manillar, mas non temos propulsión, non temos motor. E como moi ben dicía antes a presidenta, o que fai o traballo social é establecer redes. Facer redes desde unha perspectiva do traballo social que é da máis interdisciplinar que existe. E é lóxico ese traballo interdisciplinar. Probablemente sexa necesario o avance social paulatino para entender non as ciencias, non as disciplinas, non os traballos como compartimentos estancos, onde cada un está no seu e xa lle pasa a outro un expediente, un problema, unha cuestión que resolver. Non. A necesidade de crear perspectivas e equipos interdisciplinares onde, por un lado, este o ámbito sanitario, o ámbito xurídico, o ámbito do traballo social, o pedagóxico, educativo, donde en unión iso coas distintas administracións poidamos verdadeiramente avanzar. Así é como entendemos no Concello de Santiago, así é como nos apostamos de maneira moi clara tamén polos investimentos sociais. Sabedes que estes días, para a xente que sodes de Compostela, estivemos justamente debatendo e aprobando o Orzamento de Santiago e ali defendíamos unha e outra vez, a concelleira de Servicios Sociais tamén o volveu a lembrar no pleno que tivemos onte, en que entendemos que os investimentos non poden entenderse, como se fai moitísimas veces, como cemento, única e exclusivamente como unhas necesidades que deixan a un lado as necesidades sociais. Non é necesario unha aposta clara porque as persoas, os colectivos máis vulneráveis, aqueles que necesitan unha man que a saque para arriba, aquelas que necesitan ese traballo comunitario feito desde a base, poidan ter recursos. Por iso, o investimento social no Concello de Santiago é moi alto, por iso temos para ese orzamento de 2026 esa cantidade tan importante de 177 euros por habitante en todo o que ten que ver con investimento social, por iso temos proxectos tan relevantes como esa casa para persoas maiores, o centro de atención a persoas sin fogar, por iso apostamos pola Casa de Mulleres Xoana Torres ou polo Servizo de Asesoramento LGBT, ou por máis recursos habitacionais para as persoas vítimas de violencia de xénero ou vítimas de acoso LGBT, temos moi claro que ese é o camiño polo que queremos avanzar e que aí é onde todas as administracións deberíamos de poñer máis recursos e máis investimentos. Sen esa perspectiva, desde logo, algo vai fallar como sociedade, sin pensarmos que o tema social ten que ser fundamental. Por que? Tamén porque estamos nun momento de involución importante. Estamos nun momento en que os discursos racistas, os discursos machistas, os discursos que intentan quitar dereitos sociais que nos custou anos ter, que nos custou anos conseguir, queren secundarizalos, queren poñelos nun segundo lugar. E onde sempre que nos parece que temos que resistir, que temos que intentar conseguir que non nos quiten o que temos. E ás veces esa é a perspectiva con que afrontamos os retos que temos nos espazos en que estamos, nas institucións ou nos nosos traballos, dicindo a ver se resistimos este embate desta involución terrible a respecto de
discursos reducionistas, discursos que o que fan é intentar minusvalorar o que significan, por un lado, eses dereitos sociais, eses dereitos de calquera cidadán, de calquera persoa que non pode ser considerada, tratada como unha persoa ilegal, de calquera muller en todas as reivindicacións dos seus dereitos, de calquera persoa dos colectivos que teñen máis problemas, máis dificultades para acceder ao mundo laboral ou para simplemente ter dereito a ter unha vida digna. Nese sentido, eu creo que colectivos como o voso son os que nos dan moitas forzas e moita enerxía, porque dicimos, traedes convosco unha bagaxe de teoría, de conceptualización, pero tamén unha bagaxe de práctica, de traballo en equipo, de traballo en redes, unha bagaxe de activismo no día a día que nos fai pensar que podemos continuar avanzando, que podemos continuar transformando esta sociedade, que queremos seguir dando pasos adiante para que en ningún momento pensemos que nesa bicicleta alguén nos desmontou a cadea. Seguimos tendo esa cadea absolutamente necesaria para que todas as pezas engraxadas, todas as pezas en común, continúen andando, desprazándose e facendo que o mundo vaya cara adiante. Nese sentido, desde o Concello de Santiago de Compostela, para rematar e sobre todo para as persoas que non sodes de Compostela e que hoxe vos achegastes aquí, non vos vou dicir que o fagades hoxe, porque igual é imposible, tedes un programa amplo, temos un programa amplo en que estar, pero que o podedes facer calquera outro día, porque hai espazos para vir. Nós tamén facemos complementos de todo isto que comentaba, coa reivindicación tamén da memoria histórica e das olladas que fixeron as mulleres sobre nós, das olladas que fixeron as mulleres sobre momentos en que as cousas non eran así. E nese sentido, quería recomendarvos a todas as persoas que estades aquí a que visitedes a exposición que nestes momentos, que nestes días se abriu no Auditorio de Galicia. A exposición titúlase Antifémina e esa exposición vai sobre unha fotógrafa catalá, Colita, que moita xente coñeceredes, é unha escritora tamén catalá, María Aurelia Campañi, que na época da transición, no ano 77, fixeron un libro para criticar, para poñer en evidencia o que eran os modelos da feminidade tradicional, da feminidade do franquismo e para poñer a ollada en mulleres que se consideraban marxinais naquela altura, mulleres do mundo do traballo, mulleres da prostitución, mulleres migrantes, mulleres tamén criticando o que significaba de cárcere para as mulleres o matrimonio en moitos casos, así que sendo moi avanzadas na súa época. Que lles valeu naqueles momentos a Colita e a María Aurelia facer este libro. Valeulles que en poucos meses decidiron retiralo de circulación e eliminalo. Desapareceu e houbo que recuperalo e tiveron que pasar moitos anos. Desde o ano 77 até o ano 2021 o libro non se volveu a recuperar, a editar e agora por fin temos de novo a exposición das súas fotografías e os textos que son un magnífico complemento. Eu creo que son unha boa imaxe do que non queremos que aconteza. Non queremos silencios, non queremos que haxa alguén que diga hai que dar pasos atrás, senón que queremos continuar dando pasos adiante e aproveitando tamén o traballo de todas as persoas, desde o mundo da creatividade, desde o mundo do traballo social, desde todos os ámbitos posíveis que quixeron ser parte dun motor de transformación social onde as persoas e os colectivos máis vulneráveis estean no centro. Que teñades moi bo traballo, moitísimos parabéns, graciñas por estardes en Santiago. Pecha o turno de autoridades, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Moitas gracias. Bo día, presidenta do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, alcaldesa de Santiago, director xeral, presidenta do Consello Estatal, deputado, deputada, amigos e amigas. Quero comezar as miñas primeiras palabras felicitando a todos os colexiados e colexiadas que vides hoxe a celebrar o Día do Traballo Social, que hoxe conmemora o Colexio Oficial de Galicia neste acto.
Quero tamén felicitar públicamente a Rosario Capelo polo seu novamento como presidenta desta institución e tamén ao conxunto da nova directiva ou do novo equipo directivo. Un cambio, dende logo, exemplar polo proceso de transición que levastes a cabo as directivas a INTE e a Intrante. E tamén quero, dende logo, eu tamén, dende aquí, recoñecer a traxectoria da anterior xunta, baixa presidencia de Miriam Rodríguez, que durante 8 anos fixo un excelente traballo, un traballo de modernización do colexio e, dende logo, de loita pola ben merecida dignificación desta bendita profesión. Nesta xornada de festa quero tamén recoñecer o traballo e o servizo que prestan os traballadores e as traballadoras sociais de Galicia. O servicio fundamental polo que implica de axuda e apoio á sociedade e pola súa extensión á maioría dos ámbitos, o ámbito económico, o ámbito sanitario, o ámbito social e o ámbito educativo. Son tarefas que, lamentablemente, pasan moitas ocasións desapercibidas, pero que son absolutamente imprescindibles. Parece que nesta sociedade de exhibición constante daquelas accións que, dende a profesionalidade e discreción, queren axudar a desfavorecidos a tramitar unha prestación, a sensibilizar en igualdade, en fin, as que desenvolvedes os profesionais anónimos e no voso día a día, parece que en moitas ocasións quedan absolutamente agochadas. A cidadanía acostumouse a que en centros sanitarios, nos concellos, en centros educativos, en centros de atención á muller, estean presentes sempre un traballador ou unha traballadora social. Pero quizáis esta proximidade física non foi acompañada dun recoñecemento amplo da realidade dos servizos que prestades a cada unha das persoas. Son servizos que van moito máis alá dunha actuación puntual nun caso concreto, que incluso pode ser polémico ou sair nos medios. Falo do voso día a día, desa labor impagable que facedes con persoas, que facedes con familias, que facedes con empresas e que facedes tamén con nós, as administracións. Para a administración pública, en concreto, para a que teño a honra hoxe de coordinar en Galicia, que é a Administración Xeral do Estado, vós sodes a auténtica garantía para que as políticas públicas tan importantes como o ingreso mínimo vital ou as axudas ás vítimas de violencia de xénero ou as medidas de conciliación se fagan unha auténtica realidade. Falo de políticas e de medidas que forman parte da esencia real deste goberno, que puxamos en marcha e que seguimos apoiando absolutamente convencidos da súa utilidade e máis da súa necesidade. Estivestedes con nós tamén nos momentos de crise, momentos difíciles que afrontamos coa premisa de non deixar a ninguén atrás e que materializamos no chamado escudo social. Como o que vimos de presentar esta semana pasada, para facer fronte á guerra do Oriente Medio, como o que aprobamos na pandemia ou como cando aprobamos e comezou a guerra de Ucrania. Un escudo social que tampouco tería o impacto beneficioso que amosou realmente sin a axuda dos profesionais do traballo social. Bo é reconocelo nun acto como hoxe. Recoñecer, por tanto, está moi ben, diredes, pero non hai recoñecemento que vaya se non vai acompañado, se non vai xunto de accións de mellora e apoio ao voso colectivo. Por iso, quero poñer o foco nos compromisos deste goberno pola regulación das profesións dos servizos sociais. Como sabedes, o Ministerio de Dereitos Sociais ven de iniciar a consulta pública do proxecto de lei para facer posible esa regulamentación, para sentar as bases a nivel nacional sobre as demandas que o traballo social leva reclamando décadas. Queremos dotar ao sistema dunha maior coherencia. Ao sistema queremos dotalo dunha maior cohesión e temos que facilitar esa coordinación entre as administracións. Unha reivindicación histórica, pero tamén xusta, que este goberno está atendendo coa finalidade de que compartimos ofrecer unha atención de calidade a aquelas persoas que máis o necesitan,
que máis vos necesitan, que máis nos necesitan. Estamos da man en ese camiño, todos xuntos. Somos un goberno comprometido cos servicios sociais públicos, sobre todo cos municipais, co incremento de recursos dispoñibles e, sobre todo, coa dignificación tan precisa da labor que persoas como vós atendedes día a día. Nunha sociedade que cada vez precisa máis de servicios públicos eficaces e eficientes, apelo a seguir fortalecendo esa cooperación imprescindible co voso colectivo. Porque vós, e só vós, faredes mellor este sistema. Na primeira liña, sodes vós quen coñece a problemática, quen detecta as deficiencias e quen nos advirte delas para poñer solucións, para facelo mellor. Esta, dende logo, é a mellor fórmula para as grandes transformacións sociais, a da igualdade, a da cohesión e, sobre todo, esa que traballamos todos día a día, a de mirar pola xente. Nesta xornada chámovos a seguir empurrando con nós, a seguir empurrando todos xuntos e xuntas, por unha Galicia máis xusta, por unha Galicia mellor e, en definitiva, por unha España moito máis humana. Gracias pola invitación, moita sorte á nova directiva e disfrutade do voso día, que para iso é ben merecido. Grazas ao delegado, grazas á alcaldesa, grazas ao director xeral, grazas a Rosi, que vai seguir aparecendo ao longo do día. Invitamos a baixar, porque imos empezar a darlle uso a esta pantalla cara que para algo a pusemos. Ainda que para eso temos que agardar a que baixen as autoridades. Resumir máis de 40 anos de vida do colexio nun vídeo de pouco máis dun minuto é algo realmente complicado. O sea que agardo que valoredes o esforzo do equipo que tratou de facelo. Este vídeo que imos ver antes de pasar a darlle un novo uso ben distinto a esas 4 cadeas. A creación do primeiro colexio oficial de traballo social non foi unha tarefa doada. Nos anos 60 e 70, a sociedade equiparaba a asistencia social á beneficencia, con todo o que a palabra acarreaba, tanto no aspecto relixioso como de estigmatización das persoas que precisaban duns servizos que non atopaban noutros lados. Iso foi cambiando pouco a pouco grazas ao traballo dunhas poucas, xa que nos comezos as profesionais contábanse cos dedos dunha man. Todas elas estaban dentro da Asociación Rexional Galega de Asistentes Sociais, o ARGAS, que en 1968 emite o seu primeiro boletín informativo. Os avances fóronse sucedendo e xa en 1977 hai unha proposición no Parlamento para que se regule o traballo e se elimine da Constitución o concepto de beneficencia. Os anos seguintes foron claves. En 1981 disólvese o ARGAS e en 1982 constitúese o primeiro colexio oficial de diplomados en traballo social e asistentes sociais de Galicia, na rúa Alfredo Brañas, en Santiago de Compostela. A importancia de ter por fin un espazo físico foi celebrado como unha auténtica victoria por as traballadoras sociais. A esas victorias se sucederían outras como a conversión da profesión nunha disciplina científica e que todos os concellos pasaran a ter unha traballadora social. O camiño para o que viría despois estaba xa sembrado. Non foron tantos 40 anos do colexio como inda ir máis atrás. E moito do que acabamos de ver aquí resumido neste vídeo vánnolo contar a continuación as nosas protagonistas. Falaba a alcaldesa agora da necesidade de recuperar miradas de muller daqueles anos da transición. Bueno, pois iso que imos poder facer nós para saber como se chegou ata aquí grazas á memoria e grazas ás experiencias que nos van compartir 4 mulleres que fixeron historia no traballo social en Galicia. Bueno, así chamando unha a unha para que vayan subindo. Chamo primeiro a Felicitas Rodríguez González. Felicitas iniciou a súa carreira profesional como cooperante en Perú, realizou
traballo social con menores tutelados en Donostia, membro dun equipo psicopedagógico. Senta, felicita, senta. Sí, ides falar demasiado tempo como para que vos teñamos de pé. Ti estate atento a ver se todo o que digo de ti é verdad, non vai a ser que non sexa. Foi membro do equipo psicopedagógico de educación en Ourense Santiago, directora do Centro Social da Estrada e responsable do programa de prestación social e de voluntariado da Xunta de Galicia, docente na Escola Universitaria de Traballo Social de Donostia de Compostela. Todo verdade? Fixeron ben o seu traballo no colexio. Ao seu lado vais a sentar Branca Rodríguez. Branca, que empezou traballando en Cáritas antes de aprobar a oposición para o Corpo Especial de Asistentes Sociais da Seguridade Social. Tras pasar por varios postos, obtivo a praza de directora do Centro Base de Lugo, antigo Evo, onde estivo ata a xubilación. Pertenceu a AGAS, asociación dende a que, como acabamos de ver, se impulsou a creación do colexio e formou parte da primeira directiva como vicepresidenta e na seguinte como presidenta. É así, é así. Dimitiu no ano 91 ao ser elexida concelleira en Lugo, cargo no que estaría ata o 2003, no último mandato como tenenta de alcalde responsable de servicios sociais. Ademais, de 2005 a 2009, formou parte do goberno bipartito da Xunta como delegada en Lugo da Vicepresidencia da Igualdade e o Benestar. Todo correcto? É que con mulleres con este currículo é doado dicir algo que non é verdade. E ainda así quedamos curtos porque xa vos digo que isto houve que resumilo moito. Por exemplo, o de Isabel Grandal. Isabel, que é unha figura clave do traballo social en Galicia, cunha trayectoria profesional de máis de 30 anos na Deputación Provincial da Coruña. Foi a institución que nos faltou hoxe aquí. Tivemos Concello, tivemos Xunta, tivemos Delegación do Goberno, faltounos a Deputación. Menos mal que está aquí Isabel, primeira traballadora social da Deputación da Coruña. Formouse como asistente social en Santiago, onde nos din que foi unha das mellores da promoción, eso din. Iniciou a carreira en Madrid e a finais dos 60 foi directora técnica na Escola de Asistentes Sociais de Vitoria. No 73, e cando entra na Deputación, e dende ese ano ata o 76, foi presidenta da Asociación Regional Galega de Asistentes Sociais. Entre os seus moitos logros, todos nos cabían na tarxeta, figura a obtención dunha bolsa Fulbright e a súa contribución á profesionalización do traballo social. Correcto? Non mentín nada. Eu xogo o meu rigor aquí. E por último, para pechar esta mesa, chamamos a luz verde. Luz foi vogal de prensa en Argas, onde participou naqueles debates profesionais centrados en definir a profesión. No 82 ingresa no colexio, do que foi secretaria, e dende o que impulsaron o nacemento dos chamados Servicios Sociais Rurais, algo que logo axudou a desenvolver. Traballou na Mancomunidade de Municipios de Ordes, despois no Concello de Santiago, onde puxo en marcha o Servicio de Axuda no Fogar. No 91, xunto a Isabel e outras mulleres, organizou o primeiro mestrado en Dirección e Xerencia de Servicios Sociais. Foi socia fundadora da Asociación de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais de España, unha asociación que, como ben sabemos xornalistas, continúa o seu labor de análise comparativo e publica un prestixiado informe anual sobre o estado dos servicios sociais en España, un informe ao que no noso gremio facemos en moito caso. Luz, todo correcto? Moi ben. Moitísimas grazas ás 4. Non vou ser eu que me encargue de moderar esta mesa de experiencias, ten que ser alguén que poida estar á altura das súas trayectorias, así que quen vai ocupar este atril e se vai encargar de dirixilo é Xoán Lombardero Posada. Xoán. Profesor no Departamento de Traballo Social e Servicios Sociais na Facultade de Traballo Social da Complutense, comezou a colaborar no movimento veciñal de Vigo na década dos 90 e no plano académico seu xeto de estudio da historia do traballo social, a incidencia profesional do traballo social e as condicións laborais das traballadoras sociais. Todo ben? Todo ben, bastante ben. Sí. A partir de aquí, Xoán, mandas ti. Adiante. De acordo, moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Antes escuitamos as autoridades administrativas, as autoridades da profesión están aquí sentadas a miña esquerda. É para min unha honra estar aquí, ser o moderador desta mesa de experiencias. Nesta tarde, neste lugar, reúnense aquí protagonistas da organización profesional, persoas, mulleres, que en distintos momentos contribuíron a construir, a consolidar e a proxectar a institución que hoxe nos acolle en este hostal dos Reis Católicos. Construíron o traballo social no noso país, construíron o traballo social en Galicia. Como sabedes, moito mellor que eu,
O colexio comeza sendo asociación en 1967. Vai a pasar a ser colexio como tal, no ano 82, e esta é unha forma de ler a historia. Podemos ver a historia como unha acumulación, como unha sucesión de datas sinalables, de lugares, de normativas que se aproban, pero podemos ler tamén a historia da profesión como unha sucesión de persoas que, a través do traballo, do compromiso, da visión e da lideranza destas persoas concretas, como Felicitas, como Branca, como Isabel, como Luz, do río de xente que ten a nosa profesión, desde Emilia Varela, a primeira presidenta, ata Rosario, actual, dese río de xente que nos chega até aquí. A idea, entón, desta mesa, neste momento, diferente á anterior sección, é que teñamos unha certa conversa na que eu vou estar comentando, abrindo algúns temas, as autoridades profesionais van a responder. Quixera, en primeiro lugar, preguntarvos acerca dos estudos de traballo social. Na actualidade, temos a sensación, a percepción de que eran uns estudos moi descoñecidos, que a xente non os tiña na cabeza cando se postulaba para estudar. E quixera que nos comentarades se isto era así ou os estudos de asistente social eran coñecidos. Como destes vos, como entrastes vos na escola de asistente social? Bueno, sí. Bueno, eu, en principio, además, fui unha convertida a traballo social, porque eu inicialmente empecé estudiando psicología en Madrid, pero era unha época, pois, imagínate, estou falando do ano 1975, todavía, en esas épocas había moito movimento no barrio de Pilar, en Madrid, e eu me metía en todos os movimentos asociativos, e unha traballadora social me dice: Feli, eu creo que tú te confundiches de carreira, que en lugar de psicología eu creo que tú que querías facer de traballo social. E así é como empecé o traballo social, que despois, en lugar de facerlo en Madrid, me trasladei a León, que foi onde estudiei. Sí que era unha carreira conocida en León. Sí, en León sí, porque había unha institución de religiosas, non me acordo agora, non me lembro como se chamaban, que eran traballadoras sociales italianas. E entonces, implantaron con moita... Era moi coñecida na zona, sí. E logo despois, eu tuve a sorte de que terminei sendo profesora tamén na Escola de Traballo Social en Donosti e posteriormente en Santiago, co cual, o vínculo así coa formación para min foi moi importante. Bueno, pois, eu, antes de empezar, permitirme unha cuestión. Estamos aquí un pouco porque falleceu no mes de xaneiro Artemia Dieguez de Ourense e entonces pois gustaría meter un recordo para ela, porque foi unha persona moi participativa, tanto en la asociación como no colexio. Bueno, vamos a ver, en Lugo nadie sabía o que era ser asistente social, ninguén. Eu era un pouco ilusionada, fantasiosa. Entonces estaba nas películas americanas, a veces salía por aí un asistente social que non se sabía moi ben o que facía, pero en aquel momento eu terminaba o bacharelato, era preu, fun de último ano de preu, que iba a facer? Me apetecía vir a Santiago, non me apetecía estar moitos anos, decían que podía facer medicina ou que podía facer historia, me recomendaban, e eu apunteime, había unha señora de Lugo, Carmecita Alfonso, que fixera traballo social, fun a falar con ela, que a súa mai, chamou ao colexio, me arreglou todo e aquí me vin. Aquí me vin a Santiago con unha profesión nova que encima ninguén dos meus amigos
de Lugo, viña a facer traballo social, non tiña ninguna relación co traballo social, non sabía realmente cual era o cometido exacto do traballo social. Cheguei a un Santiago que, de verdad, era un Santiago casi de la Casa da Troia. Existía aínda o edificio antigo do Castromil, me acompañou o meu pai, había ali unha pensión, un hotel que se chamaba La Estrella, que tiñan outro hotel en la calle La Rúa do Villar, que era o España. Chovía en Santiago, como tiña que ser. As traballadoras sociales pola rúa iban aquelas enfermeiras que levaban unha capa, que iban vestidas con traxe azul, e a verdad, e tuve a sorte de que en ese hotel estaba Mari Carmen Santos e os seus padriños. E polo menos dixen eu, unha traballadora social, alguén que coñezo, porque a maioría das miñas compañeras de colexio iban á enseñanza, acompañada a la residencia que tiña, na cerca, ou non, na outra rúa onde está. Entonces, era un Santiago moi raro, non? E a verdade, eu creo que non me equivoquei de profesión. Logo, a profesión marcou casi toda a miña vida. Marcou moitos amigos que tuven, ou poucos anos conocín a luz, marcou tamén as preferencias, a preocupación polo país. Eu era unha persona que fíxeme de esquerdas, fíxeme nacionalista a través do traballo social, porque conoces a realidade do país, entón, para mí foi moi importante. Bueno, eu tamén aterricei na profesión de traballo social precisamente porque oín falar dela a xente de Madrid, viña tamén unha revista que eu frecuentaba e dixen, esta é a miña carreira. É a miña carreira porque é axudar a xente a que mellore a súa vida. Entón, pois, apunteime e non me defraudou en absoluto. E tamén axudoume a mí, a miña personalidade, para ser un pouco diferente, es decir, máis humán. Porque tócase todos os puntos do ser humán e todas as súas necesidades. Eu empecé a traballar, sou da segunda promoción. Isto marcoume moito, porque as primeiras encontraron traballo nas empresas que tiñan os que formaban o patronato da Escola de Traballo Social. E as da segunda promoción xa non tiñamos traballo porque nadie sabía de que iba isto de asistencia social. Entón, coincideu-me a mí aquela época de Salustiano, non me acordo como se apellidaba, bueno, un que era un sociólogo e que ten un libro que chamase Do campo á cidade. Pois eu tamén emigrei, a ver que non tiña traballo en Galicia e sabía que entonces era o boom das empresas que creábanse en Madrid sobre cousas novas como eran televisores, lavadoras e todo este tipo de cousas que empezaban e que se facían en Villaverde Alto, cerca de Madrid. Entonces o mundo da empresa e da construción tiña moito traballo para os traballadores sociais. Entonces fume a Madrid co posto. A mí, mis pais me dixeron, se vais é cousa túa. Cheguei ali, me puso un anuncio no periódico para cuidar rapaces, estuve en primeiro de niñeira, por aí, traballando, daba clases particulares, pero duroume 3 meses, enseguida encontrei traballo. Presenteime en Standard Eléctrica, me dixeron, pero bueno, se están as plazas xa ocupadas, nós non temos. Bueno, eu podría falar coas miñas compañeiras de profesión para que me conten un pouco de que vai todo isto aquí na empresa. E, bueno, falamos, fixémonos así un pouco de amistade, e lles dixen que si quedaba algunha plaza que me avisaran. E foi así, aos 3 meses, unha que se casou e fouse vivir a Barcelona, deixou a plaza libre, entonces empecé a traballar. E me viño o pelo, porque a empresa era de Standard Eléctrica, que facía os teléfonos xa automáticos novos, e tiña unha estrutura de traballo de tipo americano, en el sentido de facer estadísticas das cosas que vas facendo, de hacer informes. Entonces, isto a mí me cuadriculou un pouco a mente a forma de traballar, que despois, cando tuve unha beca Fulbright, estaba xa na Diputación, despois do ano 73, creo que me aderon un pouco por a miña experiencia de traballar na administración pública e, por outro lado, haber traballado en unha empresa de corte americano.
Bueno, me viño pelo, a doble cuadrícula me viño despois de estar en Estados Unidos, porque efectivamente tiña moitas cousas que desexar no funcionamento do traballo social, que me parecía moito paternalismo e pouca profesionalidade. Pero aprendín, en cambio, de organización do traballo, que me vino moi ben para ser moi metódica nas cosas que fago. Eu non sei se estaré falando xa de máis, non sei que máis os podo contar. Porque cando empeza a falar non teño límite. Pero, bueno, eu son unha forofa do traballo social. Tamén, claro, di clases na escola, aquí en Santiago, despois de que vin a Diputación, me reclutaron outra vez tamén na Escola de Traballo Social. Eu viña de dirixir a Escola de Traballo Social de Vitoria-Gasteiz. E como foi a túa experiencia ali? Que fixeches na escola, Isabel? En cual? En esta? Na de Vitoria. En Vitoria. Sí. Llevaba dirección técnica, porque a mí me daban a dirección. Como aterrizaches ali? Como chegas? Porque había estado antes na Universidade de Navarra tamén dando unhas clases sobre o mundo empresarial que conocía de Madrid. O sea, en Vitoria empezaba tamén o mismo, as lavadoras, bueno, un pouco a empresa Morris, que era de coches e demás. Entonces se enteraron de mí, porque alguén que me conoceu en Madrid lles falou de que eu coñecía o mundo empresarial e querían que tamén se introdujera en Pamplona. Entonces me contrataron para que diera unos cursos de traballo social na empresa. Así, entonces, despois, unha que era alumna dali, era de Vitoria, e seu pai era o director da Caixa de Aforros, e a Caixa de Aforros era o que patrocinaba económicamente a escola. Entón, pensaron tamén en mí para dirixir, porque se habían quedado sin dirección. Eu xa estaba de volta para Galicia, que precisamente tiña ganas de facer algo para a miña terra. E dixen, eu me vou a lutar por os galegos e vou para Galicia. Pero me tentaron con dirixir unha escola de traballo social e me pareceu unha cousa que me motivaba bastante, sobre todo porque sempre me encantou a docencia, sempre compaxinado a docencia co traballo social. E tenía éxito na docencia porque, como coñecía xa de haber traballado, cosa que moitas veces no profesorado se desconoce o que é a práctica profesional. E para mí foi unha experiencia maravillosa. Como suelo consultar moitísimo toda a legislación, entereime a ver que era eso de ser directora dun colexio de traballo social, e vin que tiña que ser licenciada, que entonces non o era. E entonces, honradamente, lle dixo o director de a Caixa, mire, eu non podo ser a directora porque non teño a licenciatura, pero din a lei que podo ser directora técnica. Entonces buscaron unha fantasma para que fixera o papel de directora, que era unha señora ben dali que tiña unha licenciatura e puso o título. Pero, bueno, quedouse tamén na escola como directora e meteu bastante de cosas culturales moi interesantes, como un complemento. Pero a que levaba todo o que había que facer de traballo social o facía eu. Gustoume moitísimo estar no País Vasco, porque alín aprendí moitísimo o que os vascos aman a súa terra. Entón, tamén me plantexei e dixe, que fago eu aquí traballando para estes e non estou traballando en Galicia? E me vin para Galicia e dicir, eu vou a traballar polo mío tamén. E iso foi todo. Pero, bueno, encontreime con o meu primer traballo en Galicia, que foi a Diputación, no primeiro e último, que foi onde me xubilei. Ali era toda a beneficencia, como se falou aquí, porque nós o que facíamos era o apoio aos concellos, e nos concellos tiñan que estar no padrón de beneficencia, que se llamaba así as persoas que podían ser o xeito do traballo social. Entón, tuvimos que empezar a desfacer todo ese aire da beneficencia, por hablar un pouco de servicios sociais, de traballo social e de dereitos humanos. E tamén os cambios políticos nos beneficiaron en ese momento para seguir unha línea completamente distinta. Vamos despois con iso. Xa está. Espero que xa os contei bastante, non? Estábamos falando de como chegaches aos estudios, como te enteraches deles, que había esta carreira. Fixen o bacharelato no Rosalía Castro, aquí en Santiago, e tive un profesor maravilloso de filosofía que me relacionei con ele hasta que morreu, que era don Gonzalo Anaya, e ele era un profesor moi, moi especial. Entón,
fíxonos tamén un pouco de orientación ao acabar o bacharelato de estudos. Entón, a min díxeme, eu creo que ti farías un asistente social estupenda. E entón, eu como lle tiña tanta fe a don Gonzalo, pois fun para a escola de asistentes sociales que estaba en Salvador Parga, en Santiago, e a verdad, claro, o nivel da escola era bastante... Podes decir. Podes decir. Sí, bueno, fixen os estudos e despois facilmente Estamos aprobadas todas, aprobamos todas. En todo. Bueno, catearon o traballo de fin de carreira por cuestións revolucionarias. Bueno, e entonces despois por cuestións que teñen que ver ca falta de democracia, ca represión política que había naquel momento, pois presentei unha oposición que non aprobei, logo fume a Vigo porque non encontraba traballo aquí, e logo en Vigo empecé a traballar ca Asociación Regional Galega, colaborar. Traballei tamén nunha empresa 6 meses, despois tamén fun fora, o sea que en realidad de asistente social traballei moi poucos anos na miña vida, pero bueno, intensos. E, bueno, foi así o asunto. Quería preguntarvos tamén por... Saliron cousas por ámbitos laborais que perdimos ou que non chegamos a ter, que en principio pensamos que poderíamos ter. O ámbito da empresa, que é normal ata certo punto que se perdera, entendo, porque viñeron os servizos sociais ou non, ou que pensades deso. E logo, ámbitos como o ámbito educativo ou outros ámbitos nos que vos pensarades que íbamos terminar traballando as asistentes sociais e que logo non os conseguimos, non os traballamos. Entón, que ámbitos, digamos, que perdimos ou que ámbitos pensabades vos que iban a ser oportunidade laboral nosa, que iban a ser mercado laboral e que ao final non foron? De feito, ahora que tocas o ámbito educativo, o meu primeiro traballo foi nun equipo psicopedagóxico de apoio en educación, un equipo interdisciplinar, e o traballador social nos equipos psicopedagóxicos en estes momentos é moi residual, o sea, prácticamente desapareceu. É certo que creo que houve unha evolución, entendo que positiva, hacia un traballo social comunitario que nas nosas épocas tuvemos que pelexalo, o sea, de feito, pateamos todo Galicia para decir aos concellos quen era os traballadores sociales e que podíamos aportar a profesión dentro do ámbito municipal, pero foi medrando, así que realmente se chegou a asimilar e foi asimilando o traballo social comunitario moitos ámbitos que, ao mellor, antes os facíamos de servicios especializados. E no ámbito educativo eu creo que foi un deles, que se sacrificou bastante e nestes momentos coido que nos centros específicos de educación especial sí que siga habendo traballadores sociais, pero nos ámbitos de valoración de asesoramento dentro dos colexios, que era a función que tiñamos os equipos psicopedagóxicos inicialmente, penso que se perdeu bastante. Dicindo ahora Felicitas, hai que recordar o contexto social que era, cando acabei, por exemplo, no 73, Franco vivía, aínda que eran os últimos anos do franquismo, moito máis suaves que os primeiros, e era unha época xa de certa apertura e moita ilusión. Ahora ben, por exemplo, non se cumpriu nada. Cando eu cheguei a Santiago a facer traballo social, Conxio aínda dependía do Cardenal. Las habitacións eran todas corridas, había 1.500 personas, solo 3 psiquiatras. Era un nivel de asistencia, como xa dixo antes Isabel Grandal, totalmente da Iglesia Católica, era un ámbito de beneficencia. Eu, como son un pouco cabezona, pois a mí me apetecía moitísimo traballar no ámbito educativo. De feito, fixen todas as prácticas aquí en Santiago, en unhas aí enfrente, que estaba mirando antes o que era Neja,
aí enfrente, fixen aí as prácticas en outro colexio, porque había un libriño da ONU que decía que en todos os colexios, nos institutos, que tiña que haber un equipo formado por psicólogos, traballadores sociales. Pois hasta hoxe nunca hubo ese... Bueno, pero así establecido obligatoriamente, e entonces son ámbitos educativos que logo acabas e vas a donde tes traballo. E eu, o primeiro traballo que nunca creín que iría traballar foi a Cáritas Diocesana de Lugo. E foi unha apertura impresionante, porque daquela iglesia era moi aberta. Eu iba a Madrid, conocín o Servicio Social Comunitario, conocín los curas obreiros, coñecín os curas que se iban para aquí, para a montaña de Lugo, los curas traballadores. Entonces, para min, Cáritas Diocesana de Lugo, que además a diócesis de Lugo é amplísima, chega hasta Lalín, chega... Entonces, me deu unha amplitud de coñecemento moi importante. Só estuve en un ano e pico, pero foi básico. E despois, onde había traballo. Eu me fui á Seguridade Social, pero, bueno, deso xa falaremos máis tarde, non? Bueno, ou se queres falo ahora, pero, bueno. Non, continuamos. Sí. No, ya está. ¿Cuál era la pregunta? La pregunta era que ámbitos de... Bueno, que te la hagas. Sí, ¿cuál era la pregunta? Bom, tú falaches, estábamos falando dos campos da profesión nos que traballaches tú ou aqueles que pensabas que podía a profesión desarrollarse e finalmente non o fixo. Eu traballei principalmente na empresa, despois na dirección da Escola de Traballo Social de Vitoria. O sea, dediqueime moitísimo á docencia do traballo social. Que facía, perdona, unha traballadora social nunha empresa? Porque é algo que nos hoxe... Bueno, o mundo da empresa foi interesantísimo para min, aprendí moitísimo, porque o mundo da empresa era onde facían os relés para os teléfonos modernos, que tiñan que facer unha cosiña de... Bueno, non me acordo como se chamaba. Traballaban muchísimas mulleres, pero sobre todo me fixo conocer o que era a inmigración dentro de la propia España, porque todo o mundo viña de Extremadura, bueno, todo en torno de Madrid, ou dos sitios menos ricos e menos con menos traballo. Entón, tiña moitos problemas os traballadores que viñan, normalmente habían vendido todo o que tiñan no pueblo e presentábanse en Madrid ca sogra, cos fillos, ca muller, sin vivienda, sin nada. E visitei a maioría dos obreiros que entraban a traballar no estándar, donde vivían cos xitanos en las chabolas, porque non tiñan vivienda. Entón, traballei en acordo co comité de obreiro para os intereses deles mismos, para que se crearan viviendas, que a empresa alquilara espacios que pudiera traspasar aos obreiros, os enfermos, os que de repente faltaban o mellor ao traballo. E chamábame o xefe de taller: mire, aquí fulano de tal, que fai 3 días que non ven a traballar, vai a ver que lle pasa, porque se non ven, dámoslo de baixa. E me encontraba precisamente un deles vivendo en as chabolas, que por pouco me matan a mí nas chabolas, porque iba camino das chabolas buscando a chabola que era a última, non me acordo como se chamaba aquella zona, era fora de Madrid casi. E iba entre unhas chaboliñas de gitanos ou de xitanos, bueno, e do outro lado tamén, e pásame un coitelo por delante das narices, e miro así, que se estaban tirando uns a outros, e digo, a mí me van matar aquí. Bueno, chego a chabola, tiñan solo unha cama, e dormía a muller, máis a madre da muller, es decir, a sogra este tiña que dormir sentado e quedábase dormido moitos días e por eso faltaba o traballo. Entón, bueno, falei con el, dije, mire, que se falta o traballo, perdo o traballo, vai ser peor para todos vostedes, non van a poder arrancar nunca desta situación. Bueno, cousas dese tipo, había moitas. En outra ocasión tamén que fora a ver, casi sempre era porque algún faltaba o traballo a ver que pasaba. E me desplazaba por todo Madrid e teño un recordo que non olvidarei nunca. Un que faltaba, era unha dirección, preséntome na casa, estaba a porta aberta e víase a cama onde dormía o matrimonio e había unha bebé morta, totalmente amarilla, a porta aberta, se ve que debían de dormir ca nena, e afogaron e marcháronse con medo, e me quedou grabado aquella imaxen daquella neneña morta.
E, bueno, casos así. O sea, que visitaba máis ben por as ausencias e preguntábame tamén por recursos de vivenda, de todas as cousas que necesitaban. Traballaba moito co comité de empresa. Pero tamén era época de folgas e de rollos tamén na empresa e de moitas cousas interesantes que estaban a pasar. Algo máis o... Non, sobre isto. Bueno, todo o que queiras, pero... Luz, que pensas ti sobre isto? A miña o tempo que traballei nos servicios sociales municipales, creo que é o ámbito específico dos servicios sociais e do traballo social, o ámbito público. E nas distintas institucións, é dicir que cada cual casou co seu obxectivo en concreto de atención á población, non? Pero pareceme que é o seu ámbito natural, o público. Eu traballei na Mancomunidade de Municipios de Órdenes cando se puxeron en marcha os primeiros servicios sociais rurais nos anos 80 en Galicia e tiñamos que atender, eu tiña que atender a 8 ou 9 concellos, xa non me acordo, pero eran 12, bueno, por 12. É que Isabel sabe porque traballamos moito en colaboración porque ela traballaba na Diputación da Coruña. E despois traballei no Concello de Santiago e tamén na parte dos servicios sociais que xa empezamos a chamar comunitarios, non? Foi evoluindo todo iso. Inicialmente, cando empecé en Santiago, que viña de Órdenes, xa se empezou a descentralizar o Concello, que solamente se recibía xente aquí en Raxoi. Entón xa fomos a barrios, a 3 ou 4 barrios. Bueno, tamén empecé co servizo de axuda ao fogar, que foi o primeiro que houbo. Bueno, tamén facía moito, porque me gustaba, no barrio traballo con mulleres, que me pareceu moi interesante e que despois tuve unha sorte tamén de traballar na Concellería de Cultura e Muller con Clotilde Martul. Puxamos en marcha a Concellería da Muller, a Casa de Acollida de Mulleres de Santiago, bueno, e despois acabaron os servicios sociais. A mí me gustaría acordar, ahora que falamos dos servicios sociais comunitarios, que, bueno, a maior parte dos que estades aquí son moi xóvenes, pero as que estamos aquí, as viejas glorias, tocounos nos anos 80 patear todos os concellos de Galicia, Blanca, Luz, Bonet, algunha que xa non vive, e patear todos os concellos de Galicia para presentar o traballo social. E recordades, cando chegábamos ao concello e decíamos que os traballadores sociais, pero naquele momento se falaba de asistente social. Asistente social, pero os asistentes sociales son para atender na casa, para limpiar, para o cambiar toda a mentalidade nos concellos e que entendesen o concepto do que significaba unha profesión que iba máis alá dos traballos domésticos e dos traballos con familias, que era un profesional de conversión a nivel social. Eso foi un traballo moi costoso, pero no que eu tamén quería resaltar a importancia de figuras como Blanca e como outras profesionales que se empezaron a implicar a nivel político e sobre todo desde os concellos. Eso foi casi como un antes e un despois, porque desde o momento que empezaron a entrar en política e que tuvemos, ahora que vexo a presidenta aquí, a nivel nacional, pois unha directora xeral de Servicios Sociales, Patrocinio das Heras, unha secretaria xeral de Acción Social, Elvira Cortajerena, todo eso foi como un cambio moi importante porque desde adentro as administracións empezaron a plantexarse que era eso do traballo social
e que eran os traballadores sociais. Entón, a partir deses momentos foi cando se foi conseguindo, primeiro, como dicía Luz, pois unha traballadora social por unha mancomunidade imensa, o sea, con un montón de concellos ao seu cargo, que casi pasaba todo o tempo en carretera, a que na situación actual que prácticamente hai moi poucos concellos que non teñan un profesional do traballo social nos seus equipos ou moitos máis de un. Entón, creo que ese é un momento ao cual a persoas como Blanca se lle debe tamén o implicarse políticamente, que era moi difícil, porque que un traballador social se implicase en política era moi mal visto. O sea, moi mal visto, non podía ser imparcial, se decía, non? Si tú eres militante de un partido político. Entonces, o ter a valentía de seguir compaxinando a profesión co nivel político, creo que foi un hito moi importante para a nosa profesión. Para que os dedes conta en como estábamos, porque claro, estamos... Branca, perdón. Estamos falando, agora no ano 2026, pero cando empezamos nos a traballar nos anos 70, a segunda parte dos anos 70, principios dos 80, as mulleres aínda non podían abrir unha conta, non había divorcio, non había lei do aborto, non había nada. Entón, claro, era traballar en un contexto social moi fastidiado. Non estaban, empezamos a traballar antes de morrer Franco. Morreu Franco, pero tuvemos que loitar verdadeiramente, por exemplo, para a legalización dos sindicatos. Por exemplo, na administración pública non había eleccións directas. Se elexían los sindicatos, pois había comisións, había CIGA, representaban a los sindicatos, pero non había eleccións directas. Entón, unhas xornadas moi importantes foron en 1977 en Pamplona. Foron unhas xornadas revolucionarias no 77, acordas? Ali aínda se falaba, agora que me acabo de acordar porque falou Felicitas de patrocinio, de Patro e de Elvira Cortajerena, ali aínda se falaba se un asistente social podía pertenecer ou non podía pertenecer a un sindicato. Se discutía eso, que nós non podíamos pertenecer a nada. O sea, había aínda a concepción de que casi éramos damas de la caridad, non? Entón, é un pouco para poñernos en contexto do que estábamos a defender, non? E eso foi cambiando pouco a pouco, afortunadamente, xa empezamos a participar en outros no aspecto político. Sí que é importante porque nos propios partidos políticos tampouco descoñecían totalmente a profesión. Eu que sí quero decir aquí que os servicios sociales comunitarios se crearon en Galicia gracias ao Colexio de Traballo Social, a todas as profesionales, porque tuvemos tamén a sorte de que algunhas traballábamos na Xunta de Galiza en servicios sociales e o director xeral da Xunta de Galicia, José María Valencia, que estaba con nos en Coruña, moitas reunións tuvemos que ir, moitas veces tuvemos que vir a Santiago, moitas veces las de Santiago. Eu quero agradecer sempre, porque creo que o traballo, o Colexio de Traballo Social é a nivel de Galiza, pero unhas persoas que tuveron que traballar moito eran as que vivían en Santiago. Eu sempre recordo da miña xunta directiva que, eu vivía en Lugo, pero casi todo o traballo lle caía a Luz, que era a responsable da organización, porque estábamos todos os días na Xunta de Galiza, todos os días. E foi un fito crear os servicios sociales comunitarios, porque eu quero deciros que cando eu empecé a traballar, os únicos sitios onde se traballaba eran no mutualismo laboral, no Instituto Social da Marina, e non había outro tipo de cobertura social nas administracións públicas. E, a verdade, traballamos moito. Nos pelexemos moitísimo ca Xunta de Galiza. Estábamos ali todos os días, non? Loitando para que se crearan os servicios. Efectivamente, se levaban 7, 8, 12 concellos, pero foi un fito que se crearan os servicios sociales comunitarios. Luz? Bueno, eu ao falar Felicitas de cando asistentes sociales empezaron a participar en política, en puestos. Eu creo que a profesión foi evolucionando, por un lado, desde o 75, que houve unhas xornadas en Levante importantísimas, donde se debatía o que era esa profesión, porque en realidad falamos de profesión, pero non había nada profesional, digamos, nese inicio. Entonces, non se...
en esas jornadas, non sei se lembras, que entrou a policía, nos mallou dabondo, porque se supoñía que en un debate entre profesionales que estamos facendo debate político, e iso era imposible. Pero foi un momento moi importante no que a profesión, eu creo que cuanto máis era os palos que levábamos, como que máis forza collíamos de decir isto parece que sí que interesa, porque senón tampouco tiñan tanto problema de que, que nos reunísemos 4 micos, 4 mulleres en Valencia, por exemplo. Bueno, entonces esas xornadas foron moi importantes para o que se chamaba naquel momento a conceptualización do traballo social. As xornadas de Levante, estamos falando. De Levante, sí, que foron en Valencia no 75, creo. E despois, as xornadas que falou Branca tamén, e logo a implosión da profesión e dos servicios veu, hai que decirlo así, no 82, a partir do primer goberno socialista e con profesionais, con colegas que ocuparon postos moi importantes nese goberno e que desenvolvemos entre todos unha teoría, todo un corpus profesional e tamén de atención aos ciudadanos nas súas necesidades e nas súas reivindicacións para a convivencia, para solventar as súas necesidades vitais nos distintos campos. E aí creo que foi un salto enorme, pero enormísimo, non? Para a profesión e para a política social, para o desenvolvemento da política social. E aí o Consello Xeral de Colexios a nivel estatal traballou durísimo en formar os profesionais e en debatir moitas cuestións teóricas e profesionais e logo tamén de como aplicar na política social todas esas cuestións. E iso levounos un pouco a donde estamos hoxe, inda que deberíamos de estar moito máis alá, non? Vivir máis no futuro. Pero, creo que foi ese recorrido moi importante. O desarrollo profesional e o desarrollo político, non? O contexto. Branca, que agora decía Luz, a donde chegamos, non? Claro, a nos colleunos unha época de un traballo intenso, pero todo eran boas novas, non? Realmente non había nada. Entonces se foi creando unha serie de cuestións que todo era positivo. Non había servicios sociales de atención primaria, pois se crearon, despois se crearon os servicios sociales en saúde. Estamos en unha época, non vou entrar ahora a analizar a época actual, pero estamos en unha época de bastante estancamento. Profesionalmente hai que traballar moitísimo para volver a poñer os servicios sociales onde estaban e non convertirlo en unha profesión burocratizada como se intenta hoxe que non se vaya. Entonces, non vou entrar agora en onde estamos, senón o que hai que facer, que me dá impresión a min, que eu xa casi levo 10 anos xubilada, que hai un estancamento en este orden. Quería preguntarvos agora, entrar noutra fase, xa para ir terminando, que continúe o acto. Temos a sorte de que sodes de distintas xeracións, non? Entón, é dicir, a asociación, o colexio, que vai ser o colexio, pois se crea no ano 67, é dicir, no ano 83 vai a ser colexio, despois da lei de 1982. Pero quero ir máis ao comezo. Como unhas rapazas por entón entran no movimento asociativo profesional, porque aquí tamén supoño que habería que xuntar as cuestións que antes falabades da política e da profesión. A pregunta é, estamos nun acto do colexio, este colexio xa ten os seus anos de historia, este colexio comeza en 1967 como unha asociación. Como entras, cal é o primeiro contacto de vosoutras coa asociación? E como foi? Como vos enterastes?
Vamos a ver, eu no 72, cando cheguei a Lugo, había en Lugo só 3 traballadoras sociais. Enseguida me integrei na asociación, en Agas, daquela Agas, a Asociación Galega de Servicios de Asistentes Sociais, me nomearon vogal de Lugo, en Santiago, aquí en Compostela. Me valeu pa moitísimo. A verdade, a veces penso se non debía de haber colexios profesionais, pero é interesante que sexe un colexio a nivel de Galiza, non? Porque tamén te permitiu, éramos 3 traballadores sociales, permite que teñas contacto con outros traballadores sociales e con outras realidades. E despois, os 2 anos ou 3, me elixiron tesoreira da asociación e os vou a contar como heredei a tesorería de unha traballadora social clásica da Coruña, Lojita Ponte, con unha maleta. Me deron toda a tesorería porque non tiñamos local, non tiñamos nada. Entonces vin a Santiago e eu, claro, cobraba nas reunións e me deron unha maleta e na maleta iba todo o que era a tesorería do colexio. Era, a verdade, hubo traballadoras sociales do inicio que foron pioneiras, además, no traballo. Foi xente moi traballadora. E despois, cando se crea a Lei de Colexios Profesionais, cando xa pulamos para que se creara o colexio en Galiza, pois foi cando no 83, chámame Felicitas, xa estaba eu en Lugo, porque eu do 77 ao 80 e pico estuve traballando na Coruña. Chámame para formar parte do primeiro colexio e a verdade o tomamos con moita ilusión e eu creo que foi importante porque se estableceron unas bases, tamén tuvemos un local, xa había unha persona ali traballando no colexio que aínda me acordei ahora, Florencia, que non volvín a saber nada dela, que estuvo moitos anos, unha argentina, que é traballadora social, que viñera no exilio da Argentina, na represión da Argentina, viñera pa aquí, pa Santiago. Entonces, esa foi a maneira de entrar do colexio, pero eu quero aquí reivindicar o traballo das pioneiras, daquelas primeiras persoas antes de crearse o colexio, que traballaron moitísimo e que había en Madrid tamén xuntanzas. Foi importante tamén as xuntanzas co resto da xente do Estado. A min, eu é que anduve primeiro por aí adiante. E entonces, cando cheguei a Galicia, xa foi o momento de que se creou o colexio. Entonces, a historia da asociación a coñezo un pouco por de referencias, pero non a vivín, non? Pero o que viviches tú? O que vin, eu tuve unha suerte de que, bueno, sou un pouco mundana, de que estuve un ano en Perú, o cual foi como un contraste moi importante, que frente a que as necesidades sociais igual eran moi máis apremiantes, se vivía xa a profesión con un nivel de moito asentamento. Despois estuve en Euskadi, e en Euskadi a profesión estaba xa moi consolidada. O sea, que eu quero dicir que tuve a sorte en ese sentido de cando cheguei a Galicia, pois, bueno, pois todo un pouco o que traía do meu bagaxe de atrás, pois intentamos entre todas as que estábamos neses momentos que tamén se empezase a poñer en funcionamento en Galicia. E foi unha experiencia, además, moi positiva, da cual, bueno, eu quería tamén recordar algo tamén moi importante que foi que agora a vos, aos xóvenes, vos sonará así como moi viejuno, pero houve unha publicación, o primeiro libro que nos chamamos, ademais, o noso libro, o Libro Verde, que precisamente Elvira Cerdeiriña e Patrocinio Las Heras, que publicaron sobre o estado, introdución ao benestar social. Introducción ao benestar social, o libro das casitas. Pero ese libro foi moi importante, porque nun momento en que os servicios sociales viñamos de toda a época asistencialista e non había unha base teórica, sentou unha base teórica moi consolidada e que, ademais, por o que dicía Blanca e Luz, que tiñan moitas reunións a nivel nacional, pois ese era casi como o libro de cabeceira, no cual se foi implantando pouco a pouco e se foi tirando un poquinho máis hacia unha vertiente máis profesional, non tan asistencialista,
sino máis de cambio social e... No caso de Luz, é dicir, como viviu, como se integrou no asociacionismo? Bueno, non recordo en concreto eso. Acórdome de que en Vigo había unha asociación importante. No colexio ora teñen todos os datos desa época porque, bueno, non sei por qué, tiña unha carpeta con un montón de cousas que quedou esquecida nunha casa e encontreina bueno, entón aí están hasta todas as afiliadas que había en Vigo en aqueles anos, non? No 74, no 75. Entonces, dun xeito natural, é dicir que, bueno, participabas en cousas en eso tamén, e era unha asociación importante porque había bastante xente que traballaba en Vigo. Teño recordo que casi todo o mundo traballaba en empresas, menos Conchita, non me acordo o apelido, que traballaba en Cáritas, alguén no psiquiátrico, no Rebullón, e logo todo en empresas. Entonces, os debates eran sempre sobre as formas organizativas, como difundir a profesión, bueno, cousas así sempre dese tipo. E non sei, facíamos as reunións en Vigo, logo a nivel de Galicia, e non teño así moitos recordos de cousas concretas. Eu pensaba, o sea, quería decir en lo que estamos falando ahora, que a tardanza do colexio está relacionada tamén co reconocimiento oficial do título, porque eu desde cando estaba en Vitoria tocoume como directora da Escola de Vitoria, iba a reunións con os distintos directores de España que reuníamos en Madrid para luchar con o Ministerio para conseguir o reconocimiento oficial do título. Foi primeira etapa, que houve que facer unha reválida máis, para que nos dieran un diploma oficial ao Ministerio. E non encontrei outro día na miña casa. E despois subeu o nivel tamén que íbamos tras do recoñecimento universitario. O sea, que todo ese proceso foi condicionando tamén a aparición do colexio, porque os colexios correspóndese con titulacións universitarias, como tales colexios. Unha boa pelea. Loitaron as escolas, que foron as escolas as que loitaron por o recoñecemento do título oficial, e tardaron moitísimo. E cando estaba en Vitoria ainda non estaba reconocido oficialmente. E nos facían para ver o nivel da enseñanza que se daba aos alumnos e alumnas, tiñamos que facer unha especie de revisión co tribunal que viña de Madrid. Os de Vitoria íbamos me parece que eran Burgos, me parece, reuníamonos. O Valladolid, sí, Valladolid, sí. O sea, que habían hecho, sí, e tamén iban os de Galicia, tamén víamos. Sí, e despois conseguir o da diplomatura. Entón, hubo aí un paralelismo en que había que conseguir a conquista de que o título fora reconocido oficialmente primeiro e logo o nivel universitario. Todas as cousas iban ligadas. Imaginaros que cando viñemos a estudiar, o director era un jesuita e la directora era Pilar Rajoy, a tía de Mariano Rajoy, que tamén, o sea, que era totalmente eclesial. Solo unha anécdota. Eu quería dicir unha cousa. Independentemente das impresións persoais que podamos ter respecto á persona que dirixía a escola, foron os que a crearon. O sea, eu lles agradezco que hayan traído o traballo social a Galicia. Foi o inicio. E logo púdose loitar por mellorar os contidos de... O sea, que eu, polo menos, estou agradecida aos que crearon a escola, en el sentido que foron os pioneiros en lanzarnos a ter este traballo. Por continuar co fío, xa para terminar tamén da escola, quería preguntarvos nos estudos. Temos a escola aquí ao lado, por lo menos a actual, non? Estamos ao lado de San Martillo Pinario. Quería preguntarvos se algún profesor, algunha profesora vos quedou na cabeza na vosa trayectoria estudiantil.
A mí sí que me quedaron. E eu pensei despois, porque eu non sabía quen era. A min deume clase Baldomero Cores Trasmonte, un sociólogo, e nunca se me esquecerá que no primeiro ano, 68-69, bueno, se fala do 68 de París, pois o 68 de Santiago foi máis importante, e foi antes, máis importante e antes. E entonces estaban pechados os estudiantes na Facultade de Filosofía e tamén fora acaba de ser la guerra palestina, la israelí-palestina do 67, tan importante. Nunca me explicou ninguén tan ben o que significaba aquel conflito como Baldomero Cores Trasmonte. Moi bon profesor. E tamén moi bon profesor, me deu clase o que despois sería o bispo de Lugo, Padre Gómez, que era franciscano. Deume clase a Ruti, un tío chulito de Pontevedra. Deume clase Besada. Eu me acordo de moitísimos profesores, pero, bueno, destaco a Baldomero Cores Trasmonte. Moi ben, xa para terminar, falastes antes do ano 82 como un antes, un despois, como o libro das casitas, o impacto que tivo. Teño entendido que desde o colexio se fixo unha versión dese libro. Nos poderíades contar, porque é algo bastante descoñecido. Estamos falando do famoso Introducción ao Bienestar Social del libro das casitas de 1979, de patrocinio de las Heras, e, bon, aquí na Galiza, pois, fixemos algo específico. Fixemos un remedo, iba a decir, de libro, un pouco basándonos no que había a nivel estatal, en galego, pequeniño, verde, tamén era verde, e un pouco para que servira de base, non? Que non o volvín a ver, non sei se existe, se non existe, se alguén o ten, pero, claro, sí, estaría interesante, moi sinxelo, o sea, que era realmente unha cuestión básica, pero, bueno, me pareceu, era unha guía importante do que era os servicios sociales. Aunque era unha cuestión, aunque era moi básico, eu creo que era un momento en que había que asentar ben os conceptos, e en ese sentido, ese remis, esa síntesis que se fixo, eu creo que foi moi importante. Sí, de feito, chamábamos tamén, xa non me acordo como, pero, bueno, tamén tiña así como un nombre simbólico, así. Moi ben, pois, bon, saliron moitas cousas, deben sair máis cousas na historia do traballo social de Galicia, na nosa historia, non somos únicamente un apéndice do traballo social estatal, así que Luz, Isabel, Branca, Felicitas, moitas grazas por ternos acompañado, moitas grazas polo que fixestes, moitas grazas porque estamos aquí por vos. E pechamos este acto. Grazas ás catro, grazas a Xoán, grazas de verdade. Historia viva do traballo social en Galicia. Felicitas, Branca, Luz, Isabel, graciñas ás catro de verdade. Cantas cousas nos acaban de contar. Para alguén alleo e profano como son eu, teño que entender que Rajoy quedou segundo no rebumbiómetro, pero a Ruti gañou, porque foi mencionalo e aquí se montou un tremendo barullo que eu agardo que despois nos pinchos, porque non sei sabedes que despois hai pinchos, a ver se alguén me explica o chiste así, como din na clase, así nos rimos todos, porque debo ser o único que estou fora. Bueno, faime moita ilusión, ademais, pasarme aquí, se os compañeiros de sonido o saben, porque levo mirando con envexa este atril desde que empezou o acto. Dámosles outro aplauso, mentres acaban de volver aos seus sitios. Porque, ademais, creo que Xoán tivo razón polo menos dúas veces ao longo da intervención. A primeira, cando dixo que eran as auténticas autoridades do traballo social en Galicia, e cando dixo, cando se refería aí no final, neses agradecementos. Hai que darlles as gracias non só porque estivesen aquí, así de ben como están, senón por todo o que fixeron e que permitiron que o traballo social este onde está hoxe, gracias a ese traballo que se fixo naqueles tempos tan duros que os teléfonos eran fixos. Imaginade o complicado que era traballar daquela. Ben,
Despois da memoria, chega o momento dos recoñecementos. Temos moito que recoñecer, temos moita xente a que recoñecer, o colexio ten moita xente a que recoñecer e hai moita xente do colexio que ten que ser recoñecida. Así que, para o primeiro destes recoñecementos, pido un aplauso e pido que suban a acompañarme aquí arriba o escenario a presidenta do Consello General, Emiliana Vicente, e a presidenta do Consello, Rosi Capelo. As dúas. Porque o que imos facer a continuación é un recoñecemento ás presidencias, ás presidentas dende Argas ata Agas e a todas as presidentas do colexio. Eu vou pasando lista, elas van vindo, o PIN van yo dar, non yo van colocar, non vos preocupedes, ninguén vai sair ferido, vai sair todo ben. Así que empezamos chamando dende a primeira presidenta da Asociación Argas, Asociación Regional Gallega de Asistentes Sociales, Emilia Varela, presidenta de 1967 a 1970. 99 anos contemplan a Emilia. A organización, o ano que ven, se repetimos, rampa, por favor. Emilia Varela, primeira presidenta de Argas do 1967-1970. Parabéns, Emilia. Moitas parabéns, gracias por estar connosco. Despois de Emilia, no 1970. Despois de Emilia, no 1970, Isabel Martínez Laje. Elena Urestarazu foi presidenta do 71 ao 73, non está aquí, pero ten tamén o seu recoñecemento, e sí que está, que acabamos de facela baixar para facela volver a subir, Isabel Grandal, que foi presidente do 73 ao 76. E despois de Isabel, a última presidenta de Argas, que non está hoxe con nós, Artemia Dieguez, do ano 77 ao 79. Imos coas presidentas de Agas. Quitamos a R, pasamos á Asociación Galega de Asistentes Sociais, primeira presidenta, Emilia Pérez, dos anos 1979 a 1981. Primeira presidenta de Agas, segunda presidenta de Agas, que tampouco está, Ana María Rodríguez Seoane, que foi presidenta do 81 ao 83. Despois de Agas chegou o colexio e a primeira presidenta tamén acabamos de vela. E un anaco, Felicitas Rodríguez, do ano 83 ao 85. Quen vai despois? Blanca Rodríguez Pazos, do 85 ao 90. Non está Julia García Álvarez, que foi presidenta do 94 ao 97. E si o está Concepción Rancaño Osorio, do 97 ao 2001. Pilar Couce Freire foi presidenta do 2001 ao 2007.
E foi case sorpresa de última hora, pero temos con nós a María José Tomás Berbén, que foi presidenta no 2007. A que non pode vir é María José Redondas Vallejo, que foi presidenta do 2007 ao 2011. Agora unha que si está e que vai poder subir a por este recoñecemento, Juana María Tubío Ordóñez, presidenta do ano 2011 ao 2013. Diana Parada Alvedro foi presidenta no ano 2013, non se atopa hoxe entre nós. Despois chegou o turno para a flamante expresidenta Miriam Rodríguez, presidenta do 2018-2026. E a actual presidenta, Rosario Capelo. A ver como vos organizades, porque creo que tedes que estar todas xuntas na foto. Non sei como imos facer, pero isto temos que conseguilo. A ver, ten todo o mundo a foto deste momento histórico. Nunca hubo tantas presidentas por metro cadrado. Queda alguén? A ver, que saquei un e o mando grupo de WhatsApp de exalumnas de Arruti, xa está. Están? Un aplauso para que poidan baixar. Sen presa. Baixádeme sen presa. Imos con máis premios. Esta vez son premios a labor e traballos que se recoñecen dende o propio colexio, despois de ver como se recoñecía as presidentas. De verdade que o da Rampa hai que pensalo, non sei que falar costalo ou co colexio, pero o da Rampa hai que pensalo seriamente. Como cada ano, o Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia fai unha convocatoria para entrega de premios nas categorías de boas prácticas, de investigación e o premio o TFG-TFM. Pois ben, imos xa con ese momento para coñecer as persoas premiadas. Volvémonos mover, non é por volver todos os compañeiros de son, pero o atril agora tocalle as persoas que teñen que dicir que engañaron cada un destes premios. Para entregar o primeiro, chamamos a unha integrante do tribunal, a Emma María Seoane Uzal. Emma ven entregar o premio dentro da categoría de boas prácticas, o traballo gañador que é o programa de acollida para persoas recentemente diagnosticadas de Parkinson, intervención temperá desde un modelo biopsicosocial e comunitario. Este premio non o deu, o que tivo que ler. Non pode estar a gañadora, Jennifer Santín, así que, Emma, tócache recollelo no seu nome e incluso, se queres dicir algo no seu nome, ali no atril, se queres. Boas tardes a todos e a todas. Perdonadme o meu nerviosismo porque estou aquí un pouco como fai sempre o traballo social comigo, de sorpresa. É certo que eu viña solo entregar un premio, era tan fácil como a compañeira darlle o diploma. E de repente me dixeron que non podía vir e que si podía dar unhas palabras. Ainda que me coste un pouquiño, quero de dicir en primeiro lugar que lamenta moito non estar aquí polo premio recibido a compañeira Jennifer que realizou o traballo. Dar as gracias ás dúas compañeras que xunto comigo formamos o xurado, Marta Pintos e Conchi Vilas, que creo que está por aquí, porque a verdade é que foi un honor ler as dúas representacións que hubo sobre traballos de boas prácticas.
Foi un honor, sobre todo, porque na nosa profesión escoitamos moitas veces as cousas que son complicadas ou salen máis. De feito, somos bastante críticas con nós mesmas e non falamos do que facemos ben. En estes dos traballos é superimportante ver o traballo ben feito, dende a esencia do traballo social, dende a humanidade, dende as emocións e, sobre todo, do traballo ben feito non só para os usuarios e para as súas familias, sino para que o nos representa o noso traballo. Gustounos moito ler as miñas compañeras a min estes dos traballos que realmente os dous merecían o premio. Hai que ampliar os premios porque os dous mostraron o traballo ben feito de todas nós, aínda que foran representados por Jennifer e a súa compañeira. Ela non pode estar aquí, a min me colleron un pouquiño de sorpresa, pero é un honor estar aquí cas autoridades, con as miñas profesoras, a que foi un placer atoparme de novo, con toda a xente, compañeiras e amigos para recoller este premio de Jennifer ben merecido, porque o traballo social é esencia e só quero recordar que xuntas somos máis fortes e para iso está o colexio. Moitas felicidades á nova directiva e, por suposto, tamén unha aperta moi grande para que se vai, porque o traballo realizado é o que nos une e o que temos que seguir facendo. Moitas gracias a todos e a todas. Graciñas, Aima, foi discurso de gañadora case. Invitamos agora a subir ao escenario a Paula Blanco López como miembro do Tribunal de Avaliación da categoría TFG-TFM. Hola, Paula. Ti xa sabes quen gañou? Vale. Imos a anunciar. O premio é para Jonathan Santos Seoane polo seu traballo A importancia de tomarte, relatos e reflexións dende os centros de emerxencias e atención humanitaria. Gracias, Jonathan. Jonathan, se queres dicir algo do teu momento, senón xa sabes que no xurado explícanse moi ben tamén. Bueno, boas tardes a todas e a todos e moitas gracias ao colexio. En primeiro lugar, a verdade é que non tiña pensado dicir nada porque me pon bastante nervioso esta situación, pero dado o título do traballo sí que me gustaría explicar o porqué a importancia de tomar té. E é porque este traballo nace dunha pregunta que me fixo unha das persoas acollidas nun dos centros de emerxencia e atención humanitaria nos que traballaba e era si tomaba un té con eles e iso foi o que me fixo repensar a maneira na que desde o social acompañamos as persoas neste tipo de centros. E de aí é onde nace a importancia de tomar té, de poder conectar coas persoas, de poder habitar os mesmos espazos nos centros máis aló das oficinas e entonces tamén as gracias máis importantes son para as persoas acollidas dos centros que foron as protagonistas e as que fixeron que hoxe tamén este aquí. Así que moitas gracias. Parabéns, Jonathan. Graciñas, Paula. Creo que a partir de agora llevamos dar un poquinho máis de importancia a ese acto tan sinxelo de tomar té. E imos xa coa categoría de investigación. Entregan o premio María Elena Puñal en representación da Escola Universitaria de Traballo Social de Compostela e Arturo Parrado en representación da Dirección Xeral de Inclusión. Mandaron cheler os nomes a ti? Está alguén influindo, está meténdose alguén no meu traballo? Vale, pois nada, sábelos. Veña. As dúas persoas galardonadas co premio de investigación son Ángela Pichel Quintáns e Sandra Lorenzo Casado.
Aquí para medio. Arturo, un poquinho cara a dereita, Arturo. Aí. Parabéns. Eu vim para aquí para non sair na foto, pero o micro é voso. Que tensión. Dios, é que isto é novedoso para nós, somos moi novas. Nada, en primeiro lugar, queremos dar as gracias ao colexio por organizar estas jornadas e tamén pois, a miña compañeira, sobre todo, por animarnos así un día falando a tirarnos a piscina e decir, veña, vamos a facer algo. E logo, pues, obviamente, tamén grazas ás persoas que participaron no noso proxecto. Eu creo que non teño nada máis que dicir en principio. Bueno, a verdade é que esta investigación nace un pouco pois, de nós, máis que como traballadoras sociais, como cidadás, que no día a día habitamos diversos espacios comunitarios, diversos espacios de activismo e queríamos revalorizar o papel do comunitario na vida cotidiá. E o papel do comunitario na transformación social, porque unha persoa de forma individual transforma, pero todas xuntas. E, bueno, a verdade é que foi super enriquecedor, sobre todo, coñecer iniciativas increíbles e chulísimas que se están levando a cabo na Galiza, pero xa non só dende o traballo social, dende a veciñanza, dende o activismo. Foi fermoso, aprendimos de todas e cada unha das persoas, dende veciños, dende persoas de intervención social, educación social, traballo social, profesorado. E, bueno, con isto queremos mandar, sen ir máis lonxe, a mensaxe de revalorizar o traballo horizontal, revalorizar o traballo dende abaixo, porque aquí nos fomos unhas máis, o sea, non fomos suxeito obxeto, senón que formamos parte do grupo investigar en todo momento. Foi fermoso, a verdade, o proceso de investigación, o disfrutamos moitísimo coñecer, falar, escoitar e, sobre todo, facer en conxunto. Así que, por un traballo social comunitario, horizontal, feminista, grazas a todas. Parabéns, Ángela, Sandra, parabéns a todos os premiados e premiadas. Creo que empeza a coller a dinámica isto. Recoñecemento, premio, despois do premio toca recoñecemento. Despois do recoñecemento que houbo a todas as presidentas e expresidentas que foron do colexio, chega o momento de entregar os pins de homenaxe ás persoas que levan 25 anos colexiadas. Un traballo para o que pido axuda outra vez, neste caso, a vicepresidenta do colexio, Ana Carracedo, e a secretaria Ana Ares. Volvo ao sitio cómodo. Imos pasando lista. Estades preparado? Estades preparadas? Somos moitos, imos intentar facelo dun xeito áxil e imos por orde alfabética, como nas clases. A primeira, María Elena Antelo García. Sabes que están a María. Moi ben. María de Gracia Areñas Gómez. Rosalía Cascón Castro. Olaya Cristóbal Limes. María Teresa Díaz do Campo. Sofía Méndez Camaño. Xosé Iván Mesura Souto. Fátima Mota Ceruelo. Ana María Rodríguez Fernández. María Elena Rodríguez Rodríguez. Teresa Sabajanes Reguera. Sonia Seoane González.
Lourdes Silvoso Fuentes. Que non me marche ninguén, eh? Beatriz Sixto Solar. María José Tomás Berbén. Patricia Torrado Silva. María Paula Villaverde Gondar. E Yolanda Villaverde Gondar. Ten todo o mundo pin xa? Parece que non, non. Isto, que son moitas persoas, son moitas as premiadas, as recoñecidas. Diploma, pin... Non marchedes. Esta foto sí que vai ser divertida de facer, eh? A ver, quen ten xa o pin e o diploma? Quen o teña, cara ao fondo. Así nos imos repartindo os espazos. Paula Villaverde, Yolanda Villaverde, sodes irmás? E quen se vos colou? Porque unha é a colexiada 1501 e outra 1503. Quen ten o 1502 que se colou entre elas? Como se fixo iso? Bueno, despois deste recoñecemento só nos queda o gran premio da noite, pero dese non imos contar demasiado aínda ata que todo o mundo teña xa o seu pin, o seu diploma. O pin poñémolo na casa, o diploma abrímolo e lémolo tamén na casa, veña que xa non queda nada. Fiadevos, de verdade, aí dentro hai un diploma, ten o voso nome, se algún nome non se dá correctamente pola presa, podedelos intercambiar despois no pincho. Estamos na última, sí, a penúltima. Quen falta? Hai pouca xente aquí arriba, non, Ana? Que éramos poucos, a ver que faltan. Santiago García Telmo. E Mariluz Castro Outón, que quedabades en diplomas en PIN. Pero non dicíades nada. Pero hai que avisar, senón... Queda alguén máis aí que cumplise 25 anos e non o chamasen? Último aviso, eh? Xa está. Moi ben. Todo o mundo ten PIN? Todo o mundo ten diploma? A ver como vos organizades para sair na foto, eh? Igual podíamos facer dúas filas, xa postos a improvisar. Sí, unha fila abaixo e outra arriba. Entran ben na foto, porque se hai que movelas ten que ser agora, eh? Despois non imos poder. Todo ben? Listo? Moitísimas grazas e parabéns a polos vindeiros 25 anos que estes pasaron voando, a que sí? Bueno. Este é o risco de ter moita xente no escenario, que logo non che dan baixado. Levan moito tempo sen verse, teñen que comentar... A ver, moi ben. Ben, pois xa nos queda, nada máis, o último premio da noite. Un premio que se entrega por primeira vez, o primeiro premio ao compromiso social, que non vou anunciar ata que non esteades todos e todas caladas. Primeiro premio ao compromiso social do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, a María Xosé Silvar Sés. Ui. Temos un vídeo. Poñemos o vídeo despois. Temos o vídeo.
Hai voces que cantan e hai voces que transforman. Hai voces que acompañan a historia dun pobo, que lembran de onde vimos e que nos empurran cara a onde queremos chegar. A de SES é unha desas voces. Unha voz que nace da terra, da lingua e da memoria colectiva, pero tamén da rebeldía, da dignidade e do compromiso. Ao longo da súa traxectoria, María Xosé Silvar, SES, fixo da música moito máis ca arte. Converteuna nun espazo de conciencia, nun lugar onde as palabras denuncian, onde a música abraza e onde as cancións se transforman en ferramentas para cambiar o mundo. A súa voz leva consigo a defensa da igualdade, a forza do feminismo e a certeza de que outra sociedade é posible. Nos seus versos viven as loitas das mulleres, a dignidade das persoas invisibilizadas e a esperanza das novas xeracións que buscan referentes valentes. Porque SES non só canta, SES cuestiona, interpela, acompaña e empodera. Dende os escenarios e tamén fora deles, participa, apoia e impulsa iniciativas sociais que construen comunidade, conciencia e xustiza. A súa arte recorda algo fundamental, que a cultura tamén é compromiso, que a música tamén pode ser loita e que a palabra tamén pode abrir camiños. Por iso, nesta primeira edición do recoñecemento a persoas comprometidas socialmente, o Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia quere homenaxear a unha muller que fixo da súa voz un acto de responsabilidade colectiva. Unha muller que inspira, que incomoda cando é necesario e que nos lembra que transformar o mundo tamén comeza por nomealo. Hoxe, recoñecemos a súa traxectoria, o seu compromiso e a súa capacidade para converter a música nun motor de cambio. Porque cando unha voz se levanta con verdade, moitas outras atopan tamén a súa forza. Grazas, SES, por facer da túa voz un camiño cara a unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis libre. Esas serpes secas que nos queren calar, compañeras nos soños duelen, unha illa no medio do mar, que iluminan o loito máis negro que esquece o desterro e o medo a loitar, nesta terra que fai testamento que Moitísimas grazas. Excesivo. Moitísimas grazas. Eu son sempre de improvisar, pero non son moito de este tipo de cousas, e entón, por respecto e por consideración recíproca, escribín unhas palabras breves para ser eu. Moi boa tarde a todos e a todas, aínda que me apena ver que seguimos sendo, como sempre, na asistencia e no coidado máis todas que todos. En primeiro lugar, quero manifestar o enormemente difícil que é para min escrever e ler este agradecemento e destacar que tal dificultade é directamente proporcional á honra que sinto recollelo. Miren, eu non me considero digna de ningún premio, honestamente, e a dicer verdade, poucas veces vexo neles máis que unha bacanal gremial ou unha recompensa á sumisión. Porén, e moi pola contra, non é este un recoñecemento por parte de sectores que parecen ou se teñen a sí mesmos por VIP, por very important people, senón por parte dun sector que verdadeiramente o é. Contolles que unha das primeiras cousas que eu comprendín cando comecei a dedicarme profesionalmente á música foi que efectivamente o escenario pode ser un espazo de loita. En escena pódese, por suposto, apelar ás conciencias, tentar sementar cuestionamento e amosar con transparencia a complexidade e profundidade da condición humana. Pódese visibilizar o agochado e amplificar o sibilino. Pódese, en efecto, presentar batalla. O que ocorre
e que esa batalla non é, nin moitísimo menos a batalla máis meritoria, porque esa batalla non é, nin moitísimo menos, a batalla máis dura. O que comprendín co meu oficio é que a verdadeira batalla, a dura, a brutal, a que te desangra, esa está moi lonxe dos escenarios e das tribunas. Segue a estar no doméstico e segue a estar no anonimato. Está onde xamais hai un foco que te alumbra, nin un auditorio disposto a regalarche unha ovación. Non hai dúbida de que os seres humanos somos aquilo que facemos cando ninguén nos está mirando. Ningún de vostedes recibe unha ovación cada vez que consola a un neno separado de súa nai. Non lles piden fotografías por transitar o medo xunto a unha vítima de violencia ou por axudar a superar 1001 síndromes de abstinencia para sanar persoas e familias enteiras. Ninguén enmarca a súa asinatura por chegaren á súa casa sen enerxía e sen esperanza, por ter donado aos demais todas as súas reservas de ánimo, de ilusión e incluso de vida. Moi pouca xente sabe que eu fui unha desas nenas ás que xente como a vostedes lle tivo que explicar unha situación que non estaba preparada para entender. Non recordo focos nin aplausos naquela sala, pero lembro perfectamente a empatía e a nobreza. Porque a nobreza existe só cando se loita por unha causa e non por engrosar a propia vaidade ou a conta corrente. A nobreza existe cando á loita e ao desgaste non lles seguen vítores e o artista atopa gratificación na obra mesma, que é a causa, a equidade, a conciencia e a consciencia, a responsabilidade e o benestar. Palabras que moita xente escoita xa como consignas valeiras, pero que, por fortuna, vostedes seguen entendendo e abarcando, pero, sobre todo, seguen buscando. Por iso mesmo eu, que non me considero en absoluto, e non considero en absoluto que ninguén sexa compañeiro meu por tocar un instrumento nun escenario, me sinto tan profundamente honrada de estar aquí. Non por levar un premio para a miña casa, que agradezo, nin moito menos por recibir unha dose innecesaria de atención e de aplausos, senón porque seres humanos da súa calidade me consideren unha compañeira. Moitas grazas. Parabenses, discurso que demostra máis que merecido que este premio, alguén que seguramente teña posto a banda sonora a algunhas das loitas máis xustas que tivemos neste país nos últimos anos. Así que parabéns de verdade por este premio, por este primeiro premio que entrega nesta categoría o Colexio Oficial de Traballo Social. E xa só nos queda acabar, así que para acabar hai que chamar a presidenta para que peche, igual que abriu. Bueno, imos despois de como nos deixou SES, costa un pouquiño, non? Ben, bueno, hoxe foi unha xornada de encontro, tiñamos moitísima ilusión na construcción deste evento.
Tamén foi de reflexión, pero sobre todo de orgullo pola profesión que representamos. Levamos connosco a certeza de que o traballo social segue sendo imprescindible e de que xuntas seremos capaces de seguir construindo unha sociedade moito máis unida e máis xusta. Antes de rematar e de despedirnos, gustaríame dedicar un recoñecemento a todas aquelas persoas que hoxe especialmente homenaxeamos. A esas profesionais que foron pioneiras no traballo social en Galicia. Acabámoslas de ver aquí en riba. Abriron camiños en tempos moi difíciles, no que todo estaba por construir. Grazas á súa valentía, ao seu compromiso e á súa capacidade de loita. Grazas a todo eso, hoxe a nosa profesión é máis recoñecida, máis forte e está máis presente na sociedade. Tamén as diferentes presidentas que ao longo destes anos lideraron este colexio desde os seus inicios. Cada unha delas contribuiu co seu estilo e a súa visión a consolidar esta institución e defender a profesión facendo medrar o traballo social na nosa comunidade. A todas vos, grazas por sentar as bases do que somos hoxe. O voso legado permanece vivo no noso día a día e no compromiso das novas xeracións que hoxe tamén nos acompañan. Pero, bueno, non poderíamos cerrar nin pechar este acto sen facer un recoñecemento moi especial. Miriam, hoxe queremos agradecerche de corazón os 8 anos que asumiches como presidenta de noso colexio, polo teu compromiso, pola túa dedicación e polo teu esforzo constante. Todos eles deixan unha forte pegada, fonda no noso corazón e, sobre todo, na institución e en todas as persoas que formamos parte dela. Non foi só todo ese tempo que dedicaches, que sí que é certo que foi moito, senón que tamén foi a túa maneira de estar, de escoitar, de acompañar e de entender o traballo social. Dunha maneira próxima, honesta e profundamente comprometida cos valores que definen a nosa profesión. Grazas por defender o noso labor, por abrir camiños e por fortalecer este colexio, sempre desde o respeto, a responsabilidade e unha fonda sensibilidade cara ás persoas. Grazas, ademais, polo teu compromiso constante coa xustiza social, coa defensa dos dereitos das persoas máis vulnerables e o compromiso cos servizos públicos, entendidos como pilares fundamentais dunha sociedade máis xusta. O teu legado queda, e non só no que se ve, senón tamén no que se sente, na maneira de facer equipo, na forma de coidar a profesión e na inspiración que nos deixas nas persoas que continuaremos este camiño. Moitas gracias, Miriam, por todo o que nos deches. Sube, sube. Sube, que queremos que vexas desde arriba un pequeno agasallo que te facemos os que compartimos contigo estes anos.
Triana, presidenta del Consejo General, que también quiere tener un fuerte reconocimiento desde el cariño. Bueno, eu nada máis, só despedirme, ademais non quero reiterarme, non solo decir que isto non é posible sen todas as persoas que me acompañaron nestas 8 anos nas xuntas de goberno, as persoas que acompañaron tamén as presidentas, somos as cabezas, pero hai moito traballo de moitas compañeiras e compañeiros, pero sobre todo compañeiras detrás. Cando empecé, fai 8 anos, foron momentos moi duros, con Ana Rodríguez, Ana Vilar como pilares e moitas máis compañeiras que me acompañaron, e sempre pensei se valía a pena seguir traballando. Incluso a veces preguntábame se valía a pena seguir traballando para a estructura, se esta estructura, estes minutos que deixábamos e que voluntariamente estábamos a utilizar en vez de estar con as nosas familias, se valía a pena. E hoxe, oindo a SES, oindo a todas as antiguas presidentas, a verdade é que creo que se cambiamos unhas pequenas cousas que poidan facer máis felices a poboación, pois xa vale a pena a nosa estructura e xa vale a pena o noso traballo. Moitas grazas por escoitarme, moitas gracias a todas por acompañarme. Y después de esta tarde me dice Rosy, a ver cómo cierras ahora. Bueno, vamos a ello. Esta profesión, si algo sabemos, es reinventarnos. Si algo lo hacemos cada día es crear, es diseñar, es estar donde la gente nos necesita, como se ha dicho a lo largo de la tarde de hoy. Bueno, yo siempre traigo cosas escritas y luego me salgo del guión y hoy no va a ser menos, porque esta tarde he tenido que estar en muchos eventos, en muchos actos con la profesión a lo largo de todos estos años, pero lo que ha pasado aquí esta tarde a mí me tiene todavía con emoción. Ha sido un acto de piel, ha sido un acto de inteligencia, ha sido un acto de historia, ha sido un acto de presente y de futuro. Ha sido un acto de tejer, y de tejer desde la humildad y desde el compromiso y colectivo, ¿no? Así que, qué bien habéis hecho las cosas, Colegio de Galicia. Me voy a saltar esta primera parte, hablamos del emblema, ya lo sabemos todo el mundo, hablamos de dónde está esta profesión, denunciamos estos momentos realmente turbulentos, convulsos, críticos, estúpidos, manejados por generalmente varones que no son inteligentes, que no podemos estar en las guerras, en los genocidios, desde una barbaridad. Esta profesión es una profesión que lucha por la paz, por el respeto, por la justicia social, por la defensa de los derechos humanos, por el entendimiento, por el diálogo como compañeros de viaje. Y no nos vamos a bajar de aquí. Venimos haciéndolo desde casi un siglo en nuestro país y vamos a seguir y lo vamos a seguir denunciando. Y allí donde encontremos aliados y aliadas, y los tenemos en el marco de la política, y los tenemos en el marco de la sociedad civil, y lo tenemos en el marco del arte, ¿no? Como no te conocías, pero realmente me has llegado al alma, la verdad. Así que de esto nos vamos a acompañar, de esto nos queremos acompañar a lo largo de este viaje desde la profesión. Y ahora me vais a permitir, y aquí sí que no me salgo del guión, porque quiero decir palabras desde el corazón. Y quiero decir, querida Rosario, querida Rosy, que no, ahí estás. Quiero desearte a ti y a toda tu Junta de Gobierno una etapa llena de grandes logros y éxitos profesionales. Que vuestra implicación y dedicación sean un ejemplo de ética y de transparencia. Que sigáis y mejoréis, porque todo siempre es mejorable, la estela que recibéis de la Junta saliente. Saber que nuestro apoyo es permanente e incansable desde el Consejo General.
y lo sabes, todo mi apoyo personal de presidenta a presidenta, de compañera a compañera, porque no somos más que una trabajadora social más con otras responsabilidades. Por tanto, estoy a tu entera disposición. Recibes una herencia y una gran fortuna que hace mejor a nuestra profesión y lo sabes bien porque tú has sido parte integrante y clave de ese proceso. Muchos son los retos que tenemos por delante. Ahora mismo tenemos uno grande, y se ha nombrado antes, con las autoridades históricas, con las trabajadoras sociales que no son viejas, son trabajadoras sociales que tienen juventud acumulada, pero con una experiencia extraordinaria y que nos la dan y que nos la legan, y eso es de agradecer. Y digo que se ha hablado antes de un gran reto en el marco del sistema público de servicios sociales, ese que nos hizo crecer y desarrollarnos como profesión, ese en el que esta profesión lo creó, lo desarrolló y lo construyó, como hemos visto a lo largo de todo este tiempo. Y es esto de definir las profesiones en el marco del sistema público de servicios sociales. Es un gran reto. Y estamos trabajando ya desde los 36 colegios que tenemos en todo el Estado y también con la UES, con la Asociación de Escuelas Universitarias de Trabajo Social de España. Quiero dedicar unas palabras a mis compañeras de viaje en estos últimos años desde el Consejo General, a Miriam y a Ana Vilar. Quiero deciros que para mí ellas representan humanidad, generosidad, compromiso, responsabilidad, talento, talante y ética. Me gusta utilizar la palabra compromiso para referirme a nuestra profesión. El compromiso es una de las grandes herramientas de la profesión y de los profesionales del trabajo social. Creo que esto las define a lo largo de su trayectoria profesional y al frente de esta Junta durante estos años. Tengo la enorme suerte de haber compartido espacios de trabajo, también de diálogo y de mucho apoyo con ellas. Como sabéis, en los primeros 4 años de mi legislatura me acompañó Miriam, desde aquel momento está también conmigo Ana Vilar en el Consejo y actualmente, y por suerte Ana Vilar sigue, como digo, como vicepresidenta del órgano que representa a nivel de todo el Estado a nuestra profesión. Deciros de Ana Vilar que es una gran defensora del sistema público de servicios sociales. Es querida, apreciada y reconocida por la profesión por su solvencia intelectual. Y yo os digo, ¿qué te puedo decir? Pues que te quiero, Anita, que es una de mis manos derechas. Que siento un afecto inmenso y que sé que es mutuo. Gracias, Ana, porque eres una de las grandes, hoy y mañana. Y querida Miriam, ahora voy a por ti. ¿Te acuerdas cuando te pedí que me acompañaras en el viaje de liderar la profesión? Y tú me dijiste, esto me da vértigo, ¿verdad? Y es verdaderamente, produce vértigo. Y además es que tengo la responsabilidad de hacer que nuestro colegio en Galicia sea realmente un referente en todo el Estado. Y vaya si lo has conseguido. Porque deciros que el Colegio de Galicia, que forma parte de esta gran familia que es el trabajo social en todo el Estado, es el tercer colegio en colegiación. Y en estos momentos es un referente en los procesos de análisis, de trabajo compartido, de discusiones y de poner, como os decía, el diálogo como elemento de compañía y de avance. Y son muchos los colegios que estamos en estos momentos trabajando en esta línea y vuestro compromiso, vuestra presencia y vuestro empuje desde Galicia está llegando a todo el territorio. Así que gracias por vuestra labor inconmensurable. Y tú me conoces y sabes que lo que digo, lo digo desde la razón, pero sobre todo desde el corazón, porque en este intenso, inmenso trabajo que es liderar nuestra profesión, una de las grandes riquezas es conocer y profundizar en las relaciones humanas. Nos encontramos con compañeras y con compañeros de viaje que son excelentes, que sabemos que están hoy y que estarán siempre. Y esto realmente es hermoso. Por eso quiero reconocer tu labor como presidenta. Bien sabes de la responsabilidad, de la exposición, de la soledad que muchas veces transitamos cuando tenemos que liderar estas organizaciones. Y porque también esa responsabilidad nos lleva a que cuando Miriam habla, no habla Miriam. Está hablando la voz
de más de 4.000 colegiados de esta comunidad autónoma. Y eso tiene una enorme responsabilidad. Por tanto, yo les llamo galleguiñas. Por tanto, yo estoy verdaderamente encantada por compartir estos momentos, por haber compartido todos estos años con vosotras y sé que has ejercido este trabajo con la humildad y la responsabilidad y una transparencia absoluta. Así que quiero desearte lo mejor en todos y cada uno de los pasos que te queden por dar en lo personal y en lo profesional. Me quedo con tus abrazos tan cercanos y honestos, con tus miradas de apoyo y confianza. Gracias por acercarme a vuestra realidad, por acercarme a esta hermosa tierra gallega. Y quiero decir que estamos en estos momentos en un momento histórico, por muchas cosas, pero ahora mismo hablaba antes de definir las profesiones en el sistema público de servicios sociales. Pero tenemos otro gran reto de los que este colegio y tú personalmente has sido una pieza clave, y es reconocer que el trabajo social sanitario sea una profesión sanitaria. Y en este momento sabéis que tenemos abierta una audiencia pública en el Ministerio de Sanidad donde se está trabajando para modificar la ley de ordenaciones ley de la ordenación de profesiones sanitarias. Y sí o sí vamos a incorporar al trabajo social sanitario porque es de justicia. Gracias. Gracias, Emilia, por este peche. A verdade é que dicía ela que foi un acto de pel. Vaya viaxe, non? Dende as 6 da tarde, desde uns minutiños despois das 6 da tarde que empezamos, un ten a sensación de, nese breve lapso de tempo, ter recorrido, non sei, os últimos 50, 60, casi 70 anos de toda esta profesión que é como dicir de toda a nosa sociedade, non? De aqueles tempos en que reunirse a falar de traballo social garantía que entrase a policía a repartir estopa, ata estes tempos no que, quizáis mirando cara ao futuro, podíamos sintetizar o que queremos cos desexos, cos que pechaban a súa intervención as gañadoras do Premio de Investigación ou con eses 4 tips que tiña marcados Miriam no seu vídeo. Calquera deses son perfectamente recoñecibles. Eu só quero darvos as grazas por estar aquí, por estar connosco, e darvos as grazas por permitirme, durante un anaco, sentirme que formo parte desta familia, que, como tamén dicía hai un anaco, seis fai un grandísimo traballo sen recibir ovación, pero un traballo sen o que hoxe non estaríamos aquí, e a nosa sociedade, aínda que se mova moito máis lentamente do que nos gusta, non tería chegado ata onde chega. Vou marchar co jarambí, con eso que dicíamos ao principio, que sirve tanto para empurrar como para tirar, pero que sexa todos xuntos e, sobre todo, que nos poñamos de acordo, ou empurramos ou tiramos, pero todos a vez. Grazas, e xa sabedes que hai pincho. Ata o ano que ven.